Bueno, esta é unha lenda moi antigua que foi pasando de xeración en xeración. Aquí os veciños de Allazo, eu creo que en todas as casas algunha vez se falou dela. Aquí estamos na Peneda da Edra, aquí viveu un zapateiro que se chamaba o Cipateiro Chorico. Por aquí ten varios sitios onde colocaba o martillo, as agullas. Outros dicen que vivía aquí e máis dormía aquí. Hai outros tamén que dicen que só traballaba e pola noite iba a dormir á casa dun veciño. Aquí adiante hai como uns buratos, que era onde colocaba el, ia colocar o calzado, zapatos ou algo polo estilo.